Ola boas, somos Roberto, Miriam e Naira. Hoxe imos vos ensinar unha presentación dos proxectos que fan os nosos compañeiros na editorial. Os espazos de exposición serven para expoñer os proxectos que os nosos compañeiros fan na editorial. Agora imos vos ensinar os seguintes proxectos: os ollos, de quen son os ollos e o momento perfecto. Este é o proxecto dos ollos, que o fixeron Nair, Adriana e Daniel, e como podedes ver, lle sacaron fotos a nenos e a xuntaron. O momento perfecto está feito por Leo Bello, Breixo e Ailín. Como podedes ver aquí, son papeles que están representando a un momento perfecto. Por exemplo, o espello infinito, un neno boca abaixo e os nenos partidos en dous, etc. Este é de quen son os ollos. Está feito por Isabela San Pedro, Luís e Catuxa. É un xogo que consiste en adiviñar de quen son os ollos. E ata aquí o noso proxecto. Adeu!